Hola, bo día. Moitas gracias a todos por vir aquí, os que estabades en Carballo xa e os que vos acercastes esta mañá. Sí. Eu sou María Yáñez, xa estive onte aquí presentando, moderando unha mesa sobre novas narrativas audiovisuais na rede. Hoxe estou aquí outra vez para presentar isto por varios motivos, pero o principal é porque este é un evento que facemos, é unha colaboración co Carballo Interplay de Embed, aí tedes atrás o logo. Embed é un colectivo que aquí estamos representando hoxe Felipe González Gil e máis eu, e que foi en Embed onde nace un pouco este formato do código fuente audiovisual que imos ver hoxe aquí. A xente leva preguntando varias semanas que é iso do código fuente audiovisual, que o que vai facer Touriñán. Non vamos agora a spoilear moito, nin a desvelar moito, pero quero darlle as gracias a Felipe por estar aquí, que veu desde Sevilla, fixo 1000 kilómetros por vir aquí hasta Carballo Interplay e acompañarnos en este código fuente, que o primeiro que se fai en Galicia e o primeiro que se fai en galego. Creo que todos se fixeron en castelán, agás un que se fixo en inglés, e estou especialmente orgullosa deso e sobre todo moi contenta de que este aquí Touriñán e que se prestase tamén para participar en este experimento. E agradecemoslle moitísimo tanto nós en Embed como a xente do Carballo Interplay a que se prestase a desvelar o seu código fonte audiovisual. E agora Felipe vai vos explicar que é iso do código fonte audiovisual. Bueno, yo creo que el hecho de que sea el primer código fuente audiovisual en galego se merece un aplauso. La explicación es muy breve. O sea, la palabra embed la habréis visto alguna vez si habéis ido a integrar o a incrustar un vídeo. Es el nombre que tiene el código que sirve para poner ese vídeo que está en YouTube o en Vimeo y trasladarlo a otro sitio. De alguna manera, siempre nos cuesta explicar para hacer accesible lo que hacemos, pero si veis en nuestro subtítulo está una palabra muy importante para nosotros que es la palabra potaje. Eso significa dos cosas. Uno, que nos gustan las chorradas. Aunque sea un colectivo de investigación y que nos dediquemos a pensar las nuevas o eternamente nuevas formas narrativas, nos encantan las chorradas. O sea, prácticamente el 90% del tiempo nos enviamos GIF animados y memes de todo tipo. Y la segunda cosa sirve para explicar el código fuente audiovisual. Código fuente audiovisual no es más que coger por un lado el código fuente, que es algo que forma parte de los programas informáticos. Sabéis que hay programas que son de código cerrado, es lo que se conoce como software privativo, o programas que son de código abierto, es decir, el programa en sí explica su lenguaje para que otras personas puedan reutilizarlo, remezclarlo, etc. ¿Qué es eso en cultura? Una receta. Una receta de o caldo gallego o del gazpacho básicamente es el código fuente y no es más que un listado de ingredientes que forman parte de nuestro imaginario, en este caso audiovisual. Por eso lo que le hemos pedido a Touri, me permito hablarle con este cariño porque me cayó muy bien ayer, es básicamente que fragmentos de vídeos, audiovisuales, etcétera, lo atraviesan y representan su imaginario. Es fundamentalmente eso lo que se pretende con el código fuente audiovisual, un recetario. Non fai falta a maioría de vos que vos presente a Touriñán. A xente que de fora sí que vos lo vou presentar. Touriñán es uno de los cómicos más populares en este momento en Galicia. Lleva años dedicándose a hacer en teatro, televisión, monólogos, cine, y además es uno de los tipos más majos que hay en Galicia. Entonces, y por eso sobre todo está aquí. Y porque creemos que tiene un código fuente audiovisual interesante, que va a llevar un poco de lo personal a lo colectivo. Creo que todos nos podremos ver un poco representados en lo que vamos a ver aquí, que pasa un poco por el imaginario con el que se representa o con el que representamos Galicia a través de los vídeos, concretamente de los vídeos que podemos ver en YouTube. Y no voy a contar más. Le dejamos paso a Touriñán y su código fuente audiovisual. ¡Aplausos! Yes. Muchas gracias a los que venís de fuera. Roger, felicidades, maravilloso la exposición anterior.
Vamos a ver. Primeiro, vamos a empezar polo principio. Agradecementos ou buscar culpables de que eu este aquí. Se isto non sai como a mí me gustaría, nin como os organizadores lle gustaría, é culpa de Sonia, que foi a primeira que me chamou, gracias Sonia, de Sandra. Moita culpa será de María, que me meteu cousas na cabeza que eu... Imaginadevos que me chaman por teléfono e me din que eu non teño nin idea de nada desto. Di, no, queremos que fagas un código fonte audiovisual. Ah, vale, e eso, sí, pagan. No, é que Carballo, sí, vale, veña, guai. É unha historia de... Eu para min expliqueimo así, no? É unha historia de... os teus recordos audiovisuais ou cousas audiovisuais que che tocaron, que che tocaron na cabeza, no corazón, en outras partes do corpo, e que tes que enseñarlle á xente pois, eses vídeos e vicios de referencia teus. Tes que ir ali e abrirte delante del público e enseñarlles pois, de onde colles ti referencias, non? Eu non estou acostumbrado a isto, quero dicir, nin este tipo de lugares, é o que falaba antes, estou máis acostumbrado a vestirme de señora e decir tonterías, e vou intentar que sea polo menos rápido para ir rápido tomar o vermú, porque o importante é a sesión vermú, que é o que ven despois. Eso foi unha das cousas básicas que cando Sonia me propuxo, dixo irá sobre as 12 da mañán, jodeume, e no, vai Roger ás 10, peor para él, ¿no? E entonces eu como era ás 12, pues bueno, entonces sí, porque madrugar para isto tedes, sabes, so de xente cunha fortaleza interior increíble despois do concierto de onte á noite, pareceme moi bonito que estedes hoxe aquí pola mañán. E dixeronme, despois hai sesión vermú, entonces sí que vou. E vamos a ver, a cousa é a seguinte, o código fonte, para min, o código é fácil, unha serie de historias que recolles e fonte. A fonte é como a auga, como a fonte das... como as fontes. Hai auga potable e auga non potable, que van ser os vídeos que vexades aquí. Hai cousas que diredes vos, pois isto representa, realmente vese que o tipo está tocado por este tipo de vídeos. E hai outras cousas que di, pero que mierda é isto? Correcto. Estou formado por toda esa cultura audiovisual que vamos a ver aquí hoxe. E o que decía María, tamén pretendía un pouco, para los que sois de fuera, que veáis como se pode ser un buen gallego. Como se pode ser un bo gallego ou que con contidos audiovisuais que estamos percibindo constantemente, se ti non és de aquí e pos Galicia en YouTube ou en Google ou tal, que é o primeiro que che chega, non? Antes de empezar, por eso, hai algo que a mí me toca, que me leva tocando moi forte nos últimos tempos. Falabas de dedicarnos a crear contidos para empresas privadas. En Galicia tamén se fai. Moito. E aparte é o que está triunfando ahora mismo. Gadis, ¿no? Gadis é unha empresa de supermercados que está creando contidos para levantar o orgullo dos gallegos, ¿no? Para... non sei de verdade de onde sacaron as súas fontes, o seu código audiovisual de Gadis pois está perdido, pero están facendo anuncios maravillosos e a xente está contenta. Porque estamos metidos na merda, pero os de Gadis din, somos de puta madre e isto está de puta madre todo. Vou poñer un exemplo, vamos a empezar, porque o importante son os vídeos. Vou intentar non falar moito, vale? O mando. A ver se non a jodo, que yo e la tecnología. ¿Sí? ¿Hola? ¿Hola? Ahora sí, creo. Se diría 7 veces. ¿Ahora sí? Isto suele pasar. Sobre todo cando nunca fixeche isto, sabes? Porque, por exemplo, a Roger non lle fallou. En todo rollo. Pero eu, como é a primeira vez, me ten que pasar a min. Debería ir aquí. María Yáñez, por favor. Pois este é o meu código audiovisual. Sobre todo... Aí estamos.
Buf, como aquí Este é en un dos ningún anuncios sitio. A xente de aínda é amable. Ten pouco estrés. O qué? Por aí fora é diferente. ¿Qué tal? Aquí, a por el 5º metro del día. Como non imos sentirnos ben aquí? Se aquí están as mellores praias do mundo. A mellor tortilla do planeta é A da miña nai. É a da miña nai. a da miña nai. Somos optimistas por natureza. Para nós todo é bueno. Hai calor. Unha cousa. Para empezar, perdonad, porque mosqueame un pouco, pero só vou facer un comentario. O que vamos decir agora, sempre somos positivos, para que entendades. Bueno, para los que non sois gallegos, é positivo, correcto. Pero para os gallegos, bueno, se non hai máis collos, sí. Bueno significa, si non hai máis huevos, vale. Pero non é positivo, vale? Bueno, Vai frío. bueno, E a familia que tal, ben? bueno. Somos positivos. Ademais, os galegos nunca nos trabucamos. Vas caer. Podemos ir xantar á casa e ver a familia. Gústanos ter a despensa e a neveira sempre cheas. E cando vemos nenos, aínda lle sorrimos e son ben recibidos. Somos os inventores do futbolín, da pregunta total, Fran, que? da traducción libre e do hand parking. Come na casa dos teus pais sempre que poidas. E se alguén te pon en apuros, respóndelle con outra pregunta. E se preguntan onde se xoga o mellor fútbol, responde con rotundidade. En Galicia! Temos 17.340 festas. Temos greleiras, percebeiros, temos barballo, carballo, choiva, choiva, choiva. Onde a comida é unha religión, e un domingo sen aldea non é un domingo, e onde a xente non é fea, é riquiña. Deámonos conta do ben que vivimos, gocemos da nosa forma de vida, vivamos como galegos! Claro, e ti, si eres de... Si non eres galego, diste, joder, vamos para Galicia a vivir. E o que pasa aquí realmente é que temos que marchar para Alemania e para Suiza a traballar. E entonces ves os anuncios de Gais e a mí, polo menos, pues como que che entran, ¿no? Como que se te quedan dentro de ti. Porque unha cousa importante do código fonte, polo menos no meu caso, é que recordo que os audiovisuais van marcando ou van sendo referencia nos meus sentimentos. Quero dicir, isto, por exemplo, é enfado, non? Eu enfado me vendo isto. Eu recordo pues, non sei, de medo, de tristeza, teño recordos audiovisuais, casi todos, non sei se é algo común. Pero, por exemplo, o de Gadis, mosquéame. Xa non sou o primeiro, fixeron 6 ou 7 anuncios así. Fixeron máis. Por exemplo, este. Buf, como aquí en ningún É o sitio. mismo, A xente aínda é amable, ten pouco estrés. Da igual, podría Por aí ser a fora campaña é do ano diferente. seguinte, diría o mismo. Aquí, a por el 5º metro del día. Pero vamos a probar Fomos este. capaces de facer unha O eslogan é malo cando será. sabíamos que nos afastaba da nosa casa por moitos anos. Fomos capaces de viaxar onde ninguén fora antes. Loitar sen entender. Abrirnos paso nunha vida dura e combativa. Fomos capaces de dicir adeus, de ser pai a miles de kilómetros, e nai e pai á vez. Somos capaces de conquistar os mares todos os días e desafiar todas as ondas do mar. Somos capaces de madrugar e ser 3 persoas á vez. Sí, E sacar unha familia adiante. Eso non é real, e en sorrir, Galicia. e gozar. Somos capaces de traballar e estudar e axudar na casa. Somos capaces de sair adiante como poucos no mundo. Como non imos ser capaces de sair adiante en momentos difíciles? Como non imos ser capaces de reinventarnos, de apretar os dentes, de traballar máis e mellor? E sabedes por qué? Porque temos unha fórmula secreta. Tranquila, malo será. Malo será. Muller, malo será. Que sí, que malo será. Malo será. Malo será. Unha fórmula coa que predecimos o tempo. E ti crees que abrirá? Malo será. E gozamos da praia. Estará boa. Malo será. Coa que aprobamos os exames. Que tal o examen? Malo será. E coñecemos xente. Esta noite, malo será. Unha fórmula coa que atopamos sempre sitios. Xa verás, home, malo será. E atopamos os nosos amigos onde sexa. Non o vemos nin de broma. Malo será. E seguimos tendo fe nos pementos de Padrón. Malo será. E coa que confiamos sempre no noso equipo. Salvaremos. Malo será, nen. Malo será. Unha fórmula que cruzou fronteiras. Un gañador, imos con él. Malo será. E seguirá cruzándoas. Este ano teríamos que encher Nova York de gaiteiras. Malo será.
Así que cando teñas dúbidas, ansias ou preocupacións, utiliza a fórmula secreta. Deámonos conta do ben que vivimos. Valoremos a nosa forma de vida. Vivamos como galegos. ¡Que malo será! Aí estamos, os galegos, me cago na vida, Aí, o único real de todo o que hai aí é a maneira de aparcar, que pasa moito en Carballo. Quero dicir, o resto é para... Está ben, é publicidade para darnos ánimos e tal, pero ti buscas saber os galegos. Estas é das primeiras entradas estes vídeos. Ainda teño outros, espera. E a vostede que lle poño hoxe? Nin moño nin melena. Algo moderno. O de sempre. Dígoche que xa non se pode ler nada. Todo son malas noticias e que che amargan a vida. Si vos conto que fixeron os meus netos. Un deles preguntoume se habería algún sitio en Galicia que non se nubrase nunca. E outro dixo que coñecía o home máis sabio de Galicia. E a la forma. Un momento tamén, perdón, que me acabo de acordar. Quero dicir, falan de cousas, pero hai unha teima tamén que me obsesiona de Gadis da publicidade, que son os cabalos. Está ben que non hai gaiteiros en pelotas en Galicia, gritando ya a xente, pero non vivimos con cabalos, tampouco. Quero dicir, non veía desde o primeiro anuncio que acababa cun cabalo tamén, polo medio da ciudad. Ahora os nenos van con cabalo. Unha bici sí, bicis utilizamos. Cabalos menos. Non sei se ten algo que ver para, quero dicir, tocan todos os paus, todos os tópicos de Galicia, non? De como somos, de auga, de chove, de non chove, de tal. O mellor ten algo que ver con narcotráfico. Non, digo, por non metelo, sabes? Porque salen cabalos en todos os anuncios de Gadis. E por non meter a Fijón nunha planeadora, pois entendo que mete... A ver, no, vamos a ver. Claro, eso non estaría ben visto, supoño, non? Claro, vamos a sentirnos orgullosos de todo, coño. Somos proveedores de toda España, poderíamos decir. Véndeo, que está ben que non o vendes no Gadis, pero tampouco vendes cabalos. E non sei, vender todo o bonito que temos. Está guai, venden monumentos, venden todo. Vende que temos unha princesa, joder, unha... Como se chama Armando Príncipe? Helena, non é princesa, é duquesa de Lugo. Vende eso. Que pasa, non é bonito? Porque non che gusta vender a Helena? Porque é a máis fea de todas, non? Vende-o, joder. Somos riquiños, decíalo antes, saca a duquesa que é nosa de Lugo, hostia. Sabes? Pa todo, non só nenos guapos, saca un gordo, joder. Eu síntome, quero dicir, hai de todo. Non só somos así. Digo, sobre todo se te vendes de fora, non? Mira os gallegos, que guais. Aquelos son toxos. É unha planta que é nosa aquí, tradicional e fieitos. Vale, vamos a seguir. Chegaron, e por suposto, era unha muller. E díxolles: o único que non se nubra nunca en Galicia é a nosa alegría. Porque a nosa alegría ven da nosa forza. E a nosa forza ven da terra. Os carballos e os acantilados fainos recios. Os ríos un pouco enrevesados. A choiva creativos e os atardeceres sensibles e morriñentos. Tola de todo. E non lles dixo nada. Díxolles que hai algo na terra que nos axuda a tirar para diante. É verdade, sempre o fixemos. En todo o mundo. E nunca deixamos que nos amargasen a vida. Isto é boísimo. Tedes que admitirlo. Mira, miña nai, case 100 anos, viveu de todo. E cada vez que tiña un problema, dicía: traballemos moito, pero disfrutemos moito. Por eso non perdeu unha ripichoca, Hai que traballar e disfrutar con determinación, que somos galegos. A nos ninguén nos amarga un plan. Se imos á praia, imos á praia. ainda que sexa con chaqueta. E se nos bañamos, sempre decimos: está boísima.
Se a cousa se pon fea, comida, merenda e cea. E se alguén se pon un pouco pochiño, 100 visitas ao día que non collen na habitación. É como novo. Como di o meu Paco, se non me preocupa viaxar no espacio, nunha bola enorme, a miles de kilómetros por segundo, entre meteoritos e lixo espacial, voume preocupar polo demais. Que profundo. Aquí todos somos profundos, filla. Uns máis que outros. Tanta preocupación. E a xente seguirá coñecéndose, namorándose, seguirá abrazándose, quedando, rindo. Porque os galegos... Se igual te botan da casa, ou igual non tes para darlle de comer aos fillos, pero a xente vai se enamorar e rirse. En Galicia chega para vivir. Isto é de estar enamorado. Perdón. Sabemos que este é o mellor 2013 das nosas vidas. Non hai outro. E iso fainos disfrutar máis da vida, da xente, dos amigos. Así que saiamos aí fora, disfrutemos todo o que temos e vivamos. Vivamos. Vivamos como galegos! Ai, como chove! A que está caendo? Sabedes que vos digo? Que si chove, que chova! Outra das cousas reales en Galicia, chove. Isto sí que é realidad. Este ano levamos 4 meses chovendo. Seguido, sin parar. Parou agora unha semana, creo. Por culpa de Gadi, seguro. No, seguro, porque levanto... Eso, desde o ano pasado se chove que chova. Da igual, sabes? E os galegos non somos así. Non somos se chove que chova, non. Somos, me cago, non parará de chover. Fai unha semana sol e hai canta falta fai auga, sabes? Somos ao revés. Somos ao revés. Sabes, da auga estamos acostumbrados, pero non vira un pouco de sol, ven un sol 2 días, ai, Dios mío, canta falta fai auga. É ao revés. É para os de fora, vale? Sobre todo esta parte é para os de fora. Vamos alá. Aí vai a señora. Tampouco salimos con gaitas á calle. No, porque vistes antes 2 gaiteiras diante do supermercado mirando televisión e a Susana Seivane chovendo ca gaita subida. Non é habitual, vale? Aí estaba, Aí está. Vistes o cabalo, non faltaba, Tampouco salimos así cando chove, realmente. Quero dicir, teríamos que estar 3 meses fora da casa saltando, non? Non é así. Sobre todo despois desta campaña, eu buscaba unha referencia audiovisual para decir o que eu sinto, non? Despois de que ánimo, Gadis, sí, joder, que hai alguén aquí de Gadis ou de seguro que hai xente que participou nas grabacións dos spots, a verdade que parecen megaproducións, non se fan series que teñan isto en Galicia, isto parece El Señor de los Anillos, algún. Seguide, a liña é boa, pero estaba guai facer unha serie, quero dicir, unha proposta, hai que ir falar con Gadis e facede unha serie, joder, podese facer unha serie de superhéroes, sobre todo. Sabes, podíamos facer unha serie de superhéroes galegos. Unha empresa de aquí, si pode ser, vale? Por ir diversificando o mercado. Aí está. Pois o que vos decía, hai unha imaxe, eu non sei onde a tiña, pero cando estábamos reunindo vídeos, eu e a María, dixen, para, que hai unha imaxe que eu vi en algún sitio que me recorda ou que pode explicar cal é a miña sensación cando vi este vídeo de ese chove que chova dos galegos. É unha imaxe, aparte representa moi ben a nosa filosofía, non? Porque é a de xente tranquila, así,
vendo como pasan as cousas, non? E que aínda que che poñan estes anuncios ou aínda que pasen as desgracias que están pasando, nós miramos. E decimos, malo será, ou decimos, se chove que chove. Eso, pois pode ser. E aparte somos moito de mirar desde as marquesinas. Sabedes as marquesinas dos buses? En Galicia non hai líneas de buses xa. Nos povos non hai bus, pero siguen estando as marquesinas. Marquesinas que puxo en algún tempo Banco Pastor ou que puxo Nueva Galicia Danza de Baile, Nueva Galicia, o Banco Novo, de Galicia Nova Galicia Banco. E valen para que as persoas maiores, que son a maioría as que siguen vivindo no rural, pois fagan o que lles manda o médico, que é camiñar. Van desde a casa ata a marquesina, sentan, ven pasar o mundo e volven. O vídeo que vou poñer a continuación é esa mezcla da nosa filosofía co que eu sinto cando vía este último anuncio de Gadis. E a vostede que lle pon... Esta non é. É esta. Que ten algo tamén de novo cinema galego, que non? Estamos acostumbrados a que chova, como a ras. Se pose un cigarro, era boa. Alguén dixo un cigarro, explotan. De verdad, respiran, hinchan e explotan. E aparte, agora está prohibido fumar en televisión. Ben, hasta aquí nada, parecíame curioso de Gadis e dixen llamaría, bueno, meter, sabes, así de inicio. Pero bueno, o que falábamos, como comunidade, como ser humano dentro dunha comunidade que é Galicia, chegamos a internet, a contidos audiovisuais que buscamos na rede, e as primeiras entradas que aparecen son cousas como Vivamos como galegos, que supoño que están inspiradas nestes outros vídeos que se fixeron antes sobre Galicia. Fumeu quen te deixou completamente só. Fumeu quen trouxo a chuvia. Moito lugar na Lubre. Rinme de ti. Sabes, música de violín, gaita, celta ata o fin do mundo. E paisajes. Obrigueite a ver, sentir, cabalos, descubrir, ata caer rendida. Fumeu quen fixo que te perdeses cando necesitabas encontrarte. De turismo de Galicia, de Tour Galicia. E sí, fumeu quen ao final te fixo chorar. E agora que xa sabes quen son, gardas mo segredo. E que ten moito que ver comigo, por exemplo, nunha cousa. Eu fago un personaxe que o seu leitmotiv é non che vou contar algo, non cho conto, non cho quero contar e acaba contando, non? Esta publicidade é eso. Contoche todo e despois non digas nada, vale? Tamén somos moi así os galegos, sobre todo, bueno, en certos ambientes como a peluquería ou estas cousas, contoche sobre as veciñas, pero non digas nada, vale? Para que o contes. Isto é algo feito por profesionales. Pero se nos imos tamén ao vídeo amateur, os referentes son os mesmos. Quero dicir, igual máis bonito, con outras técnicas, pero os referentes para vender Galicia son os mesmos. Fixadevos. Que non te lo cuentan. Hasta creo que é un gran acerto meter os aplausos de un directo. A música de un directo. Si no eres de Galicia, vas a internet, buscas Galicia y esto es lo que aparece. Falta una planeadora. No.
Creo que xa será. Bueno, está xa... Entendo que é un pouquiño fartos de ver paisaxes. Conoces Galicia, o que é Galicia a terra, non? E no meu código fonte audiovisual supoño que está presente todo isto sin eu querelo ou sin eu sabelo, non? Todo isto de Galicia. A hora de que a mí me toca traballar, buscas referentes tamén de cousas que se fixeron en Galicia ou para Galicia. Sobre todo a min o que me interesa son máis as persoas que o mellor que os paisaxes e eso, non? Eu intento ser actor, son cómico e busco referentes ou referencias en personaxes para poder crear os meus individuos. Ou para facer música, por exemplo. Facemos cousas, quero dicir, facemos cousas moi boas, está a Luz Casal, que é maravillosa, e máis xente, seguro, pero facemos outras cousas que só podemos atopar na rede. Tamén unhas das primeiras entradas que atopamos sobre Galicia e a nivel musical son cousas como a esta. Esta que vos vou enseñar é de un cantautor que igual non é... Bueno, non sei se é cantautor, ou ser unha cumbia, non sei como se chama eso. Leo Rubio, que eu non coñecía, coñecino non fai moito tempo, buscando cousas, referencias para como se pode montar e facer un videoclip, que en Galicia sabemos moito. Solo hai que remontarse aos últimos Mestre Mateo para ter unha referencia clara do que é facer un videoclip. Ben, creo que este non se presentou, un abrazo para Piti, se veu, que eu quero moito, sei que é un chiste interno entre xente do audiovisual, pero ides e buscades Piti Sanz, videoclip, non sei como era o nome, Canto de Sirena, e hai que estar orgullosos do que somos. Hai que estar orgullosos, esta é a filosofía do meu discurso de hoxe, hai que estar orgullosos de todo o que somos. Hai que saber, primeiro, rirnos de nós mismos para poder rirnos dos demais. Vale? Así que buscades Cantos de Sirena, Piti Sanz, videoclip, ou se non, pois descargadevos isto. Para querer a Galicia hai que cuidar ríos, mar e playas. Ollo isto, Que podías non decir nada, pero mira, nin nos créditos ao principio, unha idea de José Vila, que non sei se é a letra da canción ou videoclip, o corazón. Para querer a Galicia hai que besar valles e montañas. Para querer a Galicia hai que abrazarla e non quemarla. Para querer a Galicia hai que llevarla. Fixadevos que as imaxes recurrentes siguen sendo monumentos e paisajes. Ainda non vimos as persoas. Vimos cabalos, pero persoas non. Para querer a Galicia no hace falta ser gallego, basta con una visita, paseando por sus pueblos, por sus rías altas y baixas, falar con los percebeiros, brindar con un alma. Oye a letra, por favor. Con un mencillo ribeiro, todo, ¿no? Conocer a las gallegas, que son cachitos de cielo, del beso de una de ellas, de amor vivo prisionero. Por eso quiero a Galicia, por lo que me dio y le debo, andando por sus terriñas, no me siento forasteiro. Porque poñía Leo Rubio, pero podía ser Julio Iglesias. Por un camiño de cestas, cruces de valles de castañeiros, namoreime de Galicia y prendeime dos de sueños velos, que me canto a Galicia con este acento que son sureño, a Coruña, Pontevedra, Orense, Lugo, esos povos bellos. Jardines tenemos muchos, praias, de lanchas. Esto tamén é para os que vides a Carballo de fora e solo estades aquí 2 días para que conozcáis toda Galicia sin ter que visitar nada, ¿no? A Galicia siempre vuelvo en los meses de verano, en invierno me lo pienso, que hace un frío de carallo. É máis real que o de Gadis todo xunto, o que di a letra. Yo la sigo recordando
E se escucho unha muñeira me termino emocionando. Qué ricas son las androias, qué rico el lacón con grelos. Tus mariscos son la esencia, o muy buen caldo galego. Mujeres mariscadoras y tus hombres marineros. Galicia trabajadora para todo el mundo entero. Por un camiño de cestas, buces, carballos e castañeiros. Namoraime de Galicia e prendeime dos teus ollos verdes. Esas animacións supoño que son o do señor Vila. La idea son esas transicións, creo, Que canto a Galicia con este acento que son sureño. A Coruña, Pontevedra, Orense, Lugo e seus povos bellos. Bueno, creo que chega tamén. Todo o que facedes vos está guai, está na rede, pero isto tamén é. É o que vos digo, somos todo. Non só vamos a escoller unhas cousiñas e outras non. Non, somos todo isto, vale? O que vos decía antes, sigue habendo paisaxe, sigue habendo Galicia monumental, pero persoas. Atopei, gracias a María, tamén teño que dar gracias a María pola súa vasta cultura musical. Outra cousa que é maravillosa, que eu non coñecía, que fala dunha persoa de Galicia, xa non está con nós agora, está en Brasil, me parece, traballando nunha constructora, pero é un vídeo maravilloso tamén. Quero dicir, é por se vos dá algo, eu tamén estou poñendo todo isto por se vos dá algunha idea para o que facedes vos, vale? Algunha técnica, algunha cousa que é importante que teñades de referencia, vale? Vamos a ver este outro tema musical. Digo, porque eu tamén, quero dicir, aparte de facer eso, pois dedicámonos un pouquiño desde unha pequena produtora que temos a facer eventos musicais e sempre temos en conta este tipo de iniciativas, non? Maravillosa. Esta vou na deixar enteira, e debemos perdonar, pero vou na deixar toda, vale? Leva Galicia na alma, os galegos no corazón. Anxo Quintana os galegos no corazón. Vicepresidente ou co-presidente con Touriño en Galicia. Houbo 4 anos raros onde non saliu o PP. Tuvo que apundir un barco e estar o presidente de caza, senón non se cambiaba nada. Un barco con non sei cantos kilos de petróleo. E ele eran pareja de hecho, ele é Touriño, ¿no? Digamos. E uns gobernaban para un lado e outros para outro, que foi o que... Anxo Quintana. E este é Edilberto Alonso. Anxo Quintana. O cantante Edilberto Alonso, que é un gran suizo. Facernos nación. Canta má rima o toda a letra. Na televisión. Dixo Anxo Quintana, Galicia será nación. Galicia será nación. Aí. Dentro do Estado español. Ollo, dentro do Estado español. Galicia será nación dentro do Estado español. Sí, señor. Para que aí ven o botón. Mira isto, Que imagen, Anxo Quintana encima de Fraga mirando al cielo. Dentro do Estado español. Vamos alá. Dentro do Estado español. Empezamos a ver persoas. Empezamos a ver galegos, escucho Boedo. Animales tamén. Animales que non son cabalos, son a centola, un porco, son máis nosos. Galicia será nación. Dentro do Estado español.
dentro do Estado español. Supoño que os da galega xa marcharon, non? La, la, Isto non o poñades, O vídeo de Quintana. Fixadevos, quere ser comercial, porque a canción dura 3:30 xusto. Son os tempos máis ou menos das cancións comerciais. Fixadevos como estira, para que lle dé o tempo, Xa o ritmo, pero esto. Aí o tedes. Espero que pase a formar parte do voso código fonte a partir de hoxe audiovisual e Dilberto Alonso. Digo eu, non sei se era por estirar ou é porque o La La La, Maciel ganou unha Eurovisión facendo La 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 solo. Estes vídeos así a nivel o que vos digo, a nivel colectivo como colectividade, non? Pois son referencia tamén para a hora de traballar, a hora da miña vida profesional. Pero o que vos decía antes, buscamos persoas, buscamos en Galicia, supoño que hai vídeos dos que vou poñer agora que xa coñecedes todos, pero que son referencias sobre todo para facer comedia. Porque hai xente que fai gracia. É así, quero dicir, nacemos dunha maneira ou doutra e hai xente que fai gracia, quero dicir, non é nin para mal nin para ben, hai xente que ten prexuicios con isto, eu creo que hai que olvidarse de todo eso, hai xente que dá pena, hai xente que miras para ela e dá pena, hai xente que diste esta persona é gilipollas, e hai xente que fai gracia. Eses son os que busco eu, os que buscamos nós para crear personaxes. Normalmente é máis fácil crear personaxes buscando perdedores ou que son perdedores para a sociedade. Porque eu creo que para eles son gañadores, porque tal e como contan as cousas e como din as cousas, pois teñen todo moi claro. Igual son perdedores para xente que se sinte superior a eles, non? Buscaba referencias de vídeos con xente. Empezo por un vídeo de uns nenos que nos ensinan tamén durante o vídeo cal é unha peza do seu código fonte, non? Por exemplo, neste caso do automobilismo, gustalles Fernando Alonso, é algo que teñen claro, conoce o vídeo, correcto, que teñen claro, póñovolo, e despois é un vídeo que tamén defínenos moito como pobo, como a nós se nos din así e escoitamos isto, imos acabar dicindo isto e facendo isto. Vale, vámoslo ver e xa me entenderedes. Vai arrancar a terceira carreira deste campeonato. Perdona a calidade, pero está grabada con móvil levar un neno. coche nun trator de merda de plástico que pillan vino. E a veces incluso máis. Pero nesta ocasión igual tamén é outra vertente do novo cinema galego tamén. Sabes, ten un puntiño con todo isto. Co cine de innovación, o rapaz grabándose nunha carreira con seu irmán pequeno, Iago Cúbica saca unha ventaxa negra cortando audio. Oi que te vas Como código fonte auditivo. Iago Cúbica vai en primeira posición. Cuidado porque Iván Alonso vai mirar su parador. Cuidado que se estrella, me acelera. Oh, me gana amigos. Voy tras. Ahora mismo voy a 50, así que... Mira qué velocidad pasa ovalado, pasa todo a velocidad, Dios, que me fue a encontrar una torpeza. Dios, vos viste, encontrárselos, hostia. Ay, caray. A tradición oral é moi importante na nosa cultura. Aí van o outro que tuvo unha churra negra. É que susto tamén. Bueno, ganei eu. Que queres? Tes algunhas palabras? A ver, que queres decir? Me cago en Dios. Bueno, vale. Eu creo que é dos vídeos máis maravillosos que eu vi na miña vida. Porque é un vídeo que reflexa pois a unión entre familias, a tradición entre irmás, sabes? Ese pouso, esa tradición oral. O grande veo me cago en Dios, e o pequeno aprendeu, non? É moi bonito.
E este vídeo influiu moito na miña carreira. Vamos a ver outro que tamén nos deixa ver un pouco como o que falábamos antes, de que non somos todo alegría, que non pasa nada, malo será, se chove que chova. Non. O vídeo que vamos ver a continuación é un vídeo dos que pasan todos os días en Galicia. En Galicia hai un previo ao telediario, ao telexornal, que se chama Galicia Noticias, que eu creo que é a mellor fonte de documentación do noso país. O vídeo que trouxen é para demostrar que temos carácter tamén, sabes? Pasou, contámoslo agora, pero pasou nun pobo de Galicia, nunha aldea de Galicia, onde unha persoa quere facer unha obra na súa casa, construir, e empeza a facelo sin pedir permiso, que é bastante habitual tamén no noso... Dice cola, non? Eso de se chove que chova vale para facer todo. Se cola, colou. Tanto a nivel político como a nivel... Bueno, todo. E quere facer un alprende, unha obra na casa, e denuncia nos veciños. E el non di, non pasa nada, malo será, non. El fai isto, non? As imaxes falan por si soas. O condutor do tractor foi denunciado polos seus veciños pola construción dun alpendre do que o Tribunal Superior acaba de ordenar a súa derruba. Os feitos que están a ver xa están denunciados na Garda Civil. Ola, señores, todo isto ocorreu esta tarde no Redondelo en Meis e atendan, porque iso non foi todo o que gravaron as cámaras da Galega. O condutor do tractor tivo tempo de ameazar aos nosos compañeiros, escoiten. Aquí a mierda, aquí a carretera. Pero usted non saque para ali nada. Entendido? Usted non saque... Como ponde que? Non saque amigo un par de hostias. Como? Corrompo a cabeza e está. Eso é. Que vexades que temos carácter. Hai noutras partes de España pois, que se tes un problema con veciño, mátalo dun cartuchazo. Puerto Urraco e outras zonas, ou unha macheta ou tal. En Galicia con tractores. Para que vexades que tamén sabemos facer as cousas ao grande, non? Seguindo con xente, con personas, todo isto é documentación para facer personaxes. Vou vos poñer un vídeo agora de unha señora que do que hai que quedarse cos seus tempos e a súa tranquilidade. Como di as cousas, a súa normalidade. Igual tamén o coñecedes, pero son uns tempos moi bonitos para copiar cando un fai unha personaxe. Un personaxe. E agora imos cunha historia que nos chamou moitísimo a atención, que vimos na prensa, pero non saíamos un pouco do noso asombro. Cóntolles. Este é o caso dun home que vai a Santo André de Teixido, que falece na capela de Santo André de Teixido, e que o cura decide continuar ca misa a pesar de que coñecía perfectamente de que o home estaba falecido. Ben, para contarnos esta historia está hoxe connosco a súa filla, a filla de Severino Busto, o falecido, Manuela Busto. Moi bons días, que tal? Ben. Veciña de Negreira. O importante que é para crear un personaxe a vestimenta. E o peinado, o maquillaxe, bueno, todo. Quero dicir, por eso digo, somos todo isto. Non somos solo xente guai, xente guapa, xente que miña nai fai a mellor tortilla do mundo. Non, somos todo. Todo isto, vale? Ollo a serenidade e a tranquilidade con que conta as cousas. Da aldea de Landeira, para sermos máis exactos, pero contenos, isto aconteceu hai 10 días. Que foi exactamente o que sucedeu? Estábamos falando, sentados ali no banco, arrimada á parede, porque polo medio da iglesia non había bancos, e caíume no chão. O seu pai faleceu nese preciso instante. E logo, nin a salida do coche, nin fora da iglesia, nin ali. Antes de pasar a misa. Vostede fora co seu irmán e máis co seu pai a facer unha excursión. E nin diso hai. Ou co mal me encontro. Nada. Non dixeran que se encontrara foi fulminante logo. Foi fulminante, foi incrível. E dali ao final do oficio religioso, o cura non pronunciou unha sola palabra fora do oficio? No, o cura portouse moi ben, o cura e a xente toda, pero sobre todo o cura excelente. Pero chámanos moito a atención. Claro, o feito de que ia celebrarse unha misa e o cura di
que a misa continúa, pero como se produce ese momento? O cura chega a preguntar en algún momento si queren que se faga esa misa ou non? Eu se me preguntou non me acordo, non creo. Claro. É que depois enchiu a iglesia de Santa Elfío, son moi ben de si a misa. Sí? Sí, unha opinión miña da miña familia toda, sí. Que foi o mellor que puido pasar? Sí, no, que dixera a misa que estivo ben. Claro, claro, unha vez que se produciu a... É algo que facemos moitos galegos, non queremos molestar tampouco, non? Que fagan, non pasa nada, nós estamos aquí, se hai que botar unha man, botámola, pero non queremos molestar, temos moito eso. Moito ese sentimento, aí está a señora. A tráxica noticia de que o seu pai perdera a vida, que foi o mellor, pensa vostede? Sí. Ajá. Ele despois estaba morto, hombre. Xa. Canto tempo tardou a ambulancia en recoller o cadáver? Tardou moito tempo? Na ambulancia veu ali, aportáronse moi ben tamén, e acompañaron bastante tempo. E dos guardias que viñeron tamén. Pero tardou pouco, A ambulancia tardou pouco. E a funeraria tardou máis porque tivo que vir desde Fontecada, de unha aldea de cerca, de onde a nós. É lonxe, é moi lonxe. Eu pensei que non era tan lonxe. Claro, claro, non, o que pasa é que sí que nos chama a atención o feito de que, claro, haxa outras persoas, outros fregueses que estean ali na misa, home, é unha situación un pouco extraña, non? Claro, Manuel, a xente que facía, axudou na vostede ou quedaba atendendo a misa? Increíble, home, en primeiro axudounos a nós, e se juntaban dicindo a misa, o cura, viñan onde nós tamén, eu non sei cantas máis me dirían ten paciencia, non sei cantas me dirían, porque naquele momento, pero portáronse moi ben, e o cura, increíble, O cura non quixo falar, Roxe. Fomos ali a Santo André a preguntar, e non, di que é un tema do que non se quere pronunciar, pero vaya, vostedes non teñen ninguna obxección. Ai, Dios mío, se vira que ben nos tratou, non tivo máis que nos ofrecer, e dixo que morrer ali hasta que viñera a funeraria, que quedaba ali, que Dios que o levara ali, quedaba ali. Home, tampouco... non, onde iban a levar, tamén. Pero... No, ollo o chiste. Ollo o chiste porque está moi guai e el quere quedar de simpático. E ollo como se resolve que queda de simpático e ao final queda como o cu. En fin, seu pai non se sentiu mal en ningún momento durante o viaxe de Negreira ata Santo André. Desde Santa Comba, nós salimos de Santa Comba. É unha longa viaxe de todos os xeitos desde Santa Comba. Non se sentiu mal en ningún momento. E ao final produciuse todo isto. Manuela. É increíble. Xa. As nosas condolencias. Gracias por estar connosco. Vostede entende que nos chama a atención o feito de que, claro, de que continuase as cousas como... Bueno, como se non sucedese nada, non? Tiña que continuar ca xente que veu, que foi moita xente a misa, había querer oír a misa. Moi ben, Manuela, graciñas. Ánimo. Moi bons días. Buscamos ás veces historias, non? Para facer unha película ou para facer unha serie. Esta señora ten todo eso. Ten 15 capítulos de calquera serie que queirades facer. Xente maravillosa. Vamos a ver. O vídeo que teño a continuación, tamén gracias a María, que eu non coñecía na súa extensión. Parece, vou deixar a peza toda, sei que vamos un pouco tarde, supoño, porque ainda me queda un cacho. Vou deixar toda a peza. Perdona, Ada, perdona. Felipe, el biberón. Está, vale. É unha peza que seguro que nos coñecen a nivel nacional por isto. Quero dicir, hai moitos anos que leva rodando pola rede, que nos sigue chegando ao WhatsApp, sigue estando colgada e entrando nos nosos muros de Facebook e todo eso, que tamén como agora temos, quero dicir, onde se vai enchendo máis a nosa cultura, o noso código fonte audiovisual, é polo menos o meu que decíades antes do WhatsApp, que está chegando vídeos constantemente, non? Este é un clásico, pero vou na poñer inteira como peza, porque me parece como está feita, como peza, como se facía a televisión fai tempo, que é moi bonita. Recórdame a unha historia de misterio, algo de se ha escrito un crimen, ou Agatha Christie, ou algo deste. Fixadevos. Esta xa a coñecedes seguro. Esta, espera. Era esa, sí? Esa.
y con otros personajes. Nuestro siguiente protagonista es natural de un pueblo de La Coruña llamado Cariño. Y la verdad es que José Tejero parecía necesitar ese cariño que buscaba en los brazos de 3 prostitutas. Sin embargo, ellas debían de querer otra cosa en él, puesto que ahora José las ha denunciado por robo. Dice que le han quitado 4 millones de pesetas y dice también que tiene pruebas. Esas pruebas son las fotos de las 3 mujeres. Unas fotos en las que aparecen desnudas y que, según José, él mismo les ha sacado, el mismo tomo. Pilar Barahona y Rocío Carrillo les cuentan esta historia curiosa. Desnudos de cargo, chamados. José Tojeiro Díaz, natural de la localidad coruñesa de Cariño y durante 30 años emigrante en Suiza, acusa a 3 jóvenes, supuestas vendedoras ambulantes, de robarle 3 veces en su propia casa una cantidad aproximada de 4 millones de pesetas. La denuncia puesta por José iba acompañada de varias fotografías en las que las 3 mujeres aparecen desnudas. Yo doy parte de eso, con fotografías de ellas. Que había muchas más fotografías que estaban en el cajón de la mesilla de noche, muchas más había, porque yo ya tenía fotografías de todas las formas y en varios sitios. El dinero que José guardaba en su casa era el total del importe de un seguro que cobró en Suiza tras su jubilación. Tenía esos francos suizos escondidos porque está en trámite de separación de su mujer y pendiente el reparto de bienes gananciales. Yo si lo tenía en casa no lo podía saber, yo al contrario, yo me imaginaba que lo dejaría en Suiza. No, porque claro, yo sabía también que si lo traía aquí y lo metía en el banco, que eso él no lo iba a hacer. José regresó a Cariño a principios de 1993. Su esposa, Carmen, había retornado 10 años antes. Cuando José volvió, consiguió echarla de la casa. Entonces él fue cuando me avasalló, cuando dijo que no, que el piso que era de él y que no tenía yo derecho a estar en el piso. O sea que él me entró así de porrazo y ya hasta hoy. No pude volver a entrar. En el mes de mayo, José empezó a recibir asiduamente en su casa la visita de las jóvenes. José, ábrenos que somos nosotras. En cuanto entraron, el saludo, ya amoroso, porque ya había confianza ya antes de estos días. No fue que tuve que hacer ningún sacrificio, ni exceso, que se ponían voluntarias, para darle cualquier cosa, cualquier palabra amorosa. Cuando denuncia el primer robo de 5.000 francos suizos, ocurrido el 2 de junio, José no duda en acusar a su exmujer. Yo ya sabía que esas tipas iban a casa, porque una ocasión mi hermana pues venía de la plaza y me dice, ¿sabes que había una chica arriba con José en la ventana de la cocina? Digo, pues, ¿quién puede ser? Y luego ya mi sobrina ya se enteró que no era una, que eran 2, y que las había visto ya en varias ocasiones. Pocos días después del primer robo, José comprueba que los cerrojos de la puerta del cuarto de baño están abiertos. Esta puerta comunica directamente con las escaleras. Esto le hace empezar a sospechar de las chicas que le visitan. Entonces, voy a hacer el amor con una, pero que eran voluntarias. No había problema, pero naturalmente yo les pagaba por eso, sin ser una cifra de dinero excesivo, Yo les pagaba una cosa corriente, normal. Y era cuando ellos tenían ese interés en ir a cama, porque una quedaba libre así, en complot, para revolver, buscando dinero. Los hechos que José relata ocurrieron el 11 de agosto. Una semana después, se dirigió al juzgado de Ortigueira para poner una segunda denuncia. Cuando fue el segundo robo, me echaron droga en el colacao, que yo noté que durmiera muchas horas
imposible, que yo duermo muy pocas horas. Nunca dormí más. En este segundo robo le sustraen 16.000 francos suizos y 80.000 pesetas. Retira la acusación contra su mujer y culpa a las 3 jóvenes que supuestamente se llaman María, Rosa María y María José, y de las que posee fotografías en las que aparecen desnudas, aportándolas como pruebas. En resumidas cuentas, que estas mujeres eran prostitutas buscando domicilios para hacer la precipitación, pero no por precipitación, sino por robar. Mientras que una da el placer de precipitación, la otra es cuando anda buscando objetos que le sirvan, dinero mucho mejor. El 4 de septiembre, José tiene guardadas debajo de una muñeca 875.000 pesetas y 11.000 francos suizos, cantidades que le son sustraídas en su totalidad. Al darse cuenta del robo, acude rápidamente al cuartel de la Guardia Civil de Cariño, donde vuelve a denunciar a las 3 jóvenes. Fueron 3 mujeres, donde una, todavía de que sepa yo, no fue interrogada, ni apareció, según los anuncios de la prensa. La primera que apareció fue la delgadita, pelo largo. La segunda, una rubia de 32 años. La de pelo largo, 26. La investigación de este caso la está realizando el grupo de la Policía Judicial de la Guardia Civil de Ferrol a requerimiento del Juzgado de Primera Instancia de Ortigueira. Según nos confirmaron, dentro de un mes pueden estar aclarados estos singulares robos. Manuel Jiménez era un complot, como decía José Tejero, y le robaron, pero eso sí se lo pasó muy bien mientras le robaban, según nos ha explicado bastante gráficamente. Esas fotos de... Le hurtaron. Le hurtaron. Esas fotos serían suficiente prueba para... Las fotos, lo que no cabe duda es que lo que sí que llegarán o podrán demostrar que esas personas han estado en ese domicilio. Luego es la autoridad judicial la que ha de valorar esa prueba, la carga de esa prueba en cuanto a la posible implicación de ellas en la sustracción. Yo lo que creo que la... Aí está, xa vedes que a realidade supera sempre a ficción. Por moito que queiramos crear personaxes, nunca seremos capaces de chegar a estes extremos. Despois de todo isto, xa a nivel personal, o importante, vamos un pouco tarde, disculpádeme porque me liei un pouco. A nivel personal, o que falamos ao primeiro, código fonte persoal, audiovisual persoal, cousas que me marcaron moitísimo. Vamos a ir rápido. Das cousas, creo que máis relevantes, máis importantes na miña vida que eu vi na televisión foi a cola do dragón, Son Goku, Arale, toda esa xente que salían aquí en Galicia nun programa que ainda se emite, pero que o teñen aí como apartado na Galega 2. Varias xeracións de galegos criámonos con Cabarín Cruz, con Son Goku, con vendo dibuixos animados en galego. Seguramente é culpa de Son Goku que eu fora consciente de que a miña lingua ou da lingua que eu iba a usar, na que eu pensaba era o galego, ainda que utilice moitas outras. Seguramente é culpa de Son Goku que eu estudiara filoloxía galego-portuguesa, que non val pa nada agora, pero estudiei. Seguramente por culpa de que a xente da televisión de Galicia poñían os dibuixos en galego e dibuixos que molaba. Son Goku marcou a miña infancia. Tamén campeones porque decía, a miña paixón fora do audiovisual é o fútbol. Eu era un rapaz e quería ser futbolista, o que pasa é que non me gustaba correr e non saí. O peor de campeones, se ten algo malo, é que non nos botaban no Xabarín, porque molaba que Oliver e Benji falaran en galego. Molaba eso de Dios, vaya punteirolo, ou Orsay, árbitro, non sei, expresión non vale furar.
Imagínate a Oliver y Benji diciendo non vale furar. Pero siempre con deportividad y no hay nadie mejor para la afición. Bueno, iba medrando, non? Quero dicir, isto eu vino moito tempo ainda repetido nas reposicións. Cando era máis maior, hai cousas que recordo e que influíron seguramente na miña vida e de moito da xente nova, da xente moza desta zona, sobre todo, porque sei que son xente que lles gusta este tipo de historias que imos ver a continuación. O de Loria. Cando sacaba o carné pensabas que eras este tipo. Nesta zona, Santa Comba, Carballo, na reta da Pereira, sabes? Era moito de querer cambiar de época. Isto podría pasar aí, o que vos digo, sabes? Indo de Santa Comba cara ao Pino, naquela reta, vedes aí? Podías te meter en calquer invernadero tranquilamente, como se mete isto. Xa cando eres mozo, queres ser guai, correr. E isto era unha influencia importante, non? Despois de cousas como Regreso ao Futuro, hai unha parte, supoño que no código fonte de todos nós e de todas nós, aínda que a mellor non é para facer unha charla, ou sí, que o enche recóllese aí unha parte moi importante das horas que nós pasamos ou que eu pasei en internet. Empezou con algo como isto, ou con escenas como esta, non? Que é o erotismo, ou o porno. Isto é sempre xonxa. Unha peli que se gravou fai 25 anos, me parece que nos recordaron este ano. Xonxa! Toma! E eu era un neno, y vendo esto, pues bueno. Ego te baptizo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Deus omnipotentis, Pater Domini nostri, Iesus Christi, cui regeneravit es aqua es Spiritus Santo, ipse teline. Era o cine que se entendo que lles deixaban gravar fai 25 anos, porque isto colleu ahora Ignacio Vilar, e que acaba a xonxa en pelotas comendo as uvas todas do viñedo, me parece. Estas cousas que ves cando é rapaz despois pídenche máis. E chega a internet, non? E que o que quero dicir, a gran maioría do usuario de internet sin querer buscas porno sempre, non? Eu que sei, é o que decíamos antes, son sentimentos, actitudes, non? Que che dá o audiovisual. Por exemplo, os italianos son grandes maestros do porno, non sabía que escoller, porque aí sí que teño unha amplia... Bueno, podría escoller moitos vídeos, non? Os italianos, se ten un vídeo italiano, polo audio, veredes que é dunha peli italiana, non sei por qué as películas porno non se subtitulan, non me digades por qué, pero está en italiano, supoño que se entenderá igual. Como era as 12 da mañá, tamén me pediron non poñer nada moi forte e decidín escoller isto, non?
Deciden escoller isto por se viñan nenos, pero a verdad que igual polo público podemos poñer unha escena de verdade. A nivel persoal, igual a cousa que ou a persoa ou a serie que a mí me fixo que eu me quixese dedicar a isto, non sei, a comedia, ou intentar ser actor. Eu creo que o meu recordo primeiro de como mola este traballo foi con esta serie, con este tipo. Marcho para traballar. Petróleo! Con Miguel de Lira. Isto curras. Aí tes, son como puños, E tiñas que ver como rompía o mar. Buah, se os teño que cobrar polo medo que paso me caje na Mariluz. Curras, non serán percebes. Estamos en veda. Precisamente, Juapiña. En veda é cando hai que rarear os grandes para que medren os pequenos, entendes? Ten coidado, Currás, que mañá chega un xuiz novo e non sabes ti como andan cos mariscadores furtivos. A mí non ten nada que me facer o xuiz. Eu son insolente. Di insolvente. Di insolvente, se dixe. Insolvente. Buah! Pois Mareas Vivas, o personaxe de Currás, a verdade que era un personaxe maravilloso, que a min me gustou moito, me enganchou, seguramente pola línea dos personaxes que me mola interpretar, onde estou moi cómodo. Foron ese clic de... molaba, eu pasaba moi mal, quero dicir. Tiño o recordo xa de ver a Miguel e a Chévere facendo Río Bravo, que foi unha das primeiras veces que eu dixen, como mola este oficio, non? Despois intentei e pasaba fatal e dixen, isto non é para min. E estudiei filoloxía galego-portuguesa. E dixen, tampouco é para min. E volvín. E eso, seguramente Miguel ten moita culpa de que eu me estea dedicando a isto. O que falábamos ao principio dos sentimentos, o código fonte como pozo de recordos, sobre todo se tampouco tuveche experiencias demasiado fortes como a comedo ou ca tristeza na túa vida ou que tal, os recordos, as referencias que ten son referencias audiovisuais sempre, polo menos no meu caso. Por exemplo, eu se teño que recordar algo de medo ou algo que me dea medo, eu cagábame vivo cos Gremlins. É unha cousa miña, deben soñar 7 semanas cos Gremlins, non podía dormir, ou con V. Sabes, unha señora que comía ratos. Aquelo era, para min, eso é o medo. A tristura é isto. A tristura para min ou a referencia triste que teño, das primeiras referencias de chorar, se non sendo cando me pegaban ca zapatilla, pois é isto. Xa empezara no capítulo anterior, seguro que vos acordades desto. Parece Galicia, pero non é, Algo se muere en el alma cuando un amigo se va. Cuando un amigo se va, algo se muere en el alma cuando un amigo se va. Algo se muere en el alma cuando un amigo se va. Cuando un amigo se va y va dejando una huella que no se puede borrar. Y va dejando una huella que no se puede borrar. No te vayas todavía, no te vayas por favor, no te vayas todavía, que hasta la guitarra mía llora cuando dice adiós. Era triste cando chegaba un chanquete a muerto pola playa correndo, pero este capítulo eu botei, atragantouse mo bocadillo de nocilla, eu non podía comer nada. Miña nai decía, merenda algo, non podo, mamá. Un pañuelo de silencio a la hora que era de todo o partir. capítulo así. A la hora de partir, un pañuelo de silencio a la hora de partir. Un pañuelo de silencio a la hora de partir. A la hora
repartir, porque hay palabras que hieren. E o máis triste é o que ven agora, para mí. Porque hay palabras que hieren y no se deben decir. Era triste que Chanquete morrera. No te vayas todavía, no te vayas, por favor, no te vayas todavía, que hasta la guitarra mía llora cuando dice adiós. Un momento, por favor. Aí cando enterraban o acordeón, carambas. Pero, como vos digo, eu teño referencias de Galicia, que foi o mesmo que cando morreu Chanquete, pero, bueno, Chanquete morreu de vello. E Currás morreu por unha desgracia. Currás afogou. Non sei en que capítulo, no 290, ou non sei en que capítulo. É como un milagre, eh? Aquí está, é o fantasma de Currás xa. Meu pai, cando conto non me creen. Oi, pero ese cadáver... Se parece moito a mí, ese mozo, eh? Está afogado no mar. E ves as ánimas. Era un capítulo que xusto aí, para deixar a tensión, para facer ese impás de tensión xusto antes de ir a Publi, e volvíamos así. E debíamos estar máis de media Galicia vendo este. Hoxe, a tardiña, o mar devolviu no corpo do noso amigo Evaristo Currás. Gracias, mar. Gracias é que o demo che confunda, cabrón. Este mar que nos tronza polo medio en cada tombo, sen avisos, sen explicacións. Este mar é un luito perpetuo. Choremos, pois, sobre este mar como irmáns, pola memoria do noso amigo Evaristo Currás. Primeiro Piolín, agora Evaristo. Ai, non somos nada. Non somos nada. Pois eso, eses recordos de cousas que viche na tele que che recordan a tristura. Quizá o momento máis triste ainda é o que vou poñer agora. Isto era ficción, pero o que poño agora é un recordo que teño e é realidade. Triste foi que foi realidade. Non ten audio porque eu creo que eso, o sonido audio ainda fai que sexa máis grande, non? A tristura ou a dor. Por eso vai sin audio. É que cada vez que o vexo repetido penso que ainda pode marcar. Sabes que na repetición pode marcar, non? Sí, sabes que non queres que sexa realidade, aínda hoxe foi no 94 e hoxe fai 20 anos. E aínda digo eu, a ver se yo tira polo outro lado, non? Pero nada. Despois Yuki, hai que decir que xogou no Valencia e foi o entrenador do Valencia, non sei se tuvo algo que ver. Pois estas son os meus recordos para se teño que recordar ese sentimento de tristura, penso pois en Chanquete ou en Currás e senón en Yuki e daquela sí que choro.
Pero como o fútbol é eso, é a realidade. Ás veces danos cousas tristes, pero tamén nos dá as cousas máis alegres, moitas veces, non? Este é un dos recordos máis bonitos. E porque en punto palis llevo aquí. Este é o recordo, quizá o primeiro recordo máis bonito. O 95, despois de... Despois de perder a Liga o ano anterior, xogar o Deportivo Valencia a Copa do Rei en Madrid. Hacia adelante, ahí está Manjarín. Manjarín, y es el segundo gol. Alfredo, ¡gol de Alfredo! Ha marcado Alfredo apenas 1 minuto y 56 segundos cuando Alfredo está resaltando. Para el Deportivo. Apenas reanudado 58 segundos y Alfredo ha marcado. Y se me poniendo pelos de punta ahí, Es una emoción. Atlético de Madrid. Primera copa. Aquí en el Bernabéu jugando frente al Mallorca. Alegría. Alfredo se ha llevado el balón y se Puedes adelanta. acercar porque alegría foi este momento, acórdome. Non estaba aí, estaba está el envío de na casa de meus avós que teñen unha taberna e antes non se vía o fútbol cada un na súa casa. Antes xuntábamos todos no que era taberna, era ultramarinos, vendían desde viño hasta botas de goma e ali víamos os partidos. Esto era lo que nadie quería. Recordo con alegría inmensa este momento. Despois do de Jukic é moi bonito. E nada, e eu tamén espero que recordedes este día con alegría por todo o que explicou antes Roger, e por min, perdóademe que me estendera porque non teño medido este código, como é a primeira vez que se fai en Galicia e en galego. Perdoade, é un placer, un honor, grazas á organización, grazas tamén ao Concello de Carballo, porque no tempo que estamos, nestes tempos difíciles onde non hai un peso para a cultura e para estas cousas, eles sempre apostan por este tipo de eventos, así que moitas gracias por vir, moitas gracias a Sandra, a Sonia, a todo o vosso equipo, e un placer, e disculpademe, vale? E como vimos a sesión Bermú, deixo-vos cun vídeo que eu creo que resume todo o visto esta mañá. E... aí está. Veña, vamos a tomar algo que é o importante, vale? Graciñas.